A proposta do Bipartito de Cambados sobre os salarios da alcaldesa e dos concelleiros non convenceu a oposición. PP, BNG e Cambados Pode votaron en contra da liberación total da alcaldesa e das 4 parciais. A proposta presentouse de xeito conxunto, pero tanto populares como nacionalistas matizaron que estarían a favor de que a rexedora gozase dun salario. Eu quero que conste en acta que o Bloque estaría disposto a aprobar a dedicación da alcaldía. Tenemos además que alcalde, alcaldesa ten que cobrar, e entendemos que con a dedicación sería proporcional ao que estuvo cobrando o Partido Popular anteriormente. Cambados Pode cualificou a proposta do Bipartito de tomadura de pelo. Eu creo que vos está de ringo das veciñas e dos veciños de Cambados. Creo que isto é intolerable, isto é inaceptable. Esta mañá a alcaldesa de Cambados recoñecía que o acontecido onte non lle sorprende. Así e todo, a socialista descarta mudar a proposta conxunta para que polo menos ela poida ter un soldo. Teño que ser leal a este equipo de goberno, teño que ser leal tamén aos socios que forman parte non solamente dos os meus concelleiros, está claro, as miñas concelleiras, senón tamén aos meus socios de goberno, que non estaba disposta era pois a ter unha liberación eu que eles pois estivesen vindo a traballar sen cobrar e sin percibir un salario, cando realmente van a levar a cabo pois moitas labores e moito traballo no Concello de Cambados. Somos Cambados, pola súa banda, carga contra a oposición, lembra que aqueles que votaron en contra cando estaban no goberno si percibían un salario. Que me veñan a dar leccións a min, persoas que poñen como condicións irrenunciables cobrar unha liberación a tempo completo por riba dos 40.000 euros, pois home, pareceme, pois sí que me parece unha tomadura de pelo, que foi a expresión que utilizaron eles, non? Eu non me esperaba tanta incoherencia, dende logo foi unha sorpresa. Dende o Bipartito Cambadés avanzan que volverán levar aos sucesivos plenos a mesma proposta rexeitada onte na procura da súa aprobación.